Buenos días, feliz domingo. Hoy estoy aquí porque, ayer participé en el colectivo Intransigente de Santiago de Compostela, actuando con poesía. Y después de aguantar tanta calor, tanto sol y tal, me dio un golpe de calor, entonces me tuve que ir al hospital. Todo correcto, todo bien. Gracias a toda esa gente que estuvo ahí en ese momento para echarme un cable y cuidarme y cuidarnos entre todos. Tenía que leer un manifiesto que es del colectivo Intransigente, que se hizo en conjunto con... Avanti hizo otro y nosotros hicimos otro para que se pudieran leer. Y quería leerlo porque me tocaba leerlo en la manifestación, pero no fue posible al estar yo en el hospital y lo leyó otro compañero, pero igualmente me gustaría leerlo porque sí que es algo importante y que se dé a voz. No solo en la calle, sino también en redes sociales. Y el manifiesto del colectivo Intransigente dice así. Ante todo, agradecer a Avante LGBT darnos espazo para manifestar as nosas reivindicacións. Somos unha nova colectiva de persoas NB, trans e intersex, máis aliades. Chamámonos Colectiva Intransigente. Nacemos desde a furia e a raiva de ver como os nosos dereitos como comunidade diversa están sendo atacados polo fascismo. Fascismo de dereita e extrema dereita, así como por certos sectores do feminismo máis receso e arcaico do Reino de España. Creemos na loita de clases, a loita antirracista, a loita anticapitalista, a loita capacitista, desde unha perspectiva transfeminista e interseccional. Denunciamos os abusos do sistema capitalista patriarcal que consume os nosos corpos e a nosa vida. Denunciamos e berramos contra os pactos económicos e capitalistas que a Unión Europea e España ten con estados xenocidas como o goberno de Netanyahu en Israel. Denunciamos os espolios que Europa fai dos recursos naturais de África e a Biai Yalá. Denunciamos ao Partido Socialista Obreiro Español pola súa política contra a diversidade queer e plus da nosa comunidade. Denunciamos as individuas como Carmen Calvo e Rosa Cobo e a súa loita por habitar os dereitos da comunidade trans basada en fantasías de borrado de dereitos das mulleres. Os nosos dereitos non borran os dereitos de ninguén. Denunciamos o racismo estrutural sistémico que abusa, explota e expulsa as marxes recortando os dereitos da comunidade migrante extracomunitaria con poucos recursos económicos. Denunciamos a manipulación por parte de prensa e medios de comunicación que terxiversan e crean bulos contra a comunidade trans, e en especial os menores e as mulleres trans. Denunciamos as políticas abolicionistas do Partido Socialista Obrero Español contra as mulleres cis e trans, que exercen a prostitución como modo de resistencia e autodecidido. E denunciamos como estas políticas enfocadas na loita contra a trata expulsa aínda máis cara ás marxes. Porque non nos mintamos e que de verdade queren erradicar as putas e a opción de ser. Convidámosvos a Outubro Trans en Santiago de Compostela que este ano organizamos e que se estenderá ata novembro, onde estes e moitos máis temas serán debatidos e artísticamente recreados. Vémonos nas rúas Furia Trans Intransigente. Podedes nos seguir en Facebook e tamén en Instagram, onde onte hubo un grupiño de compañeras actuando, unha desas persoas fun eu. Temos cuenta Bizum e temos un GoFundMe para crear como un bote para a xente que actuamos. E da calor que fixo non foi moita xente, pero estuvo moi bonito.
Agradecer a compañeira Vero e a todas as compas que estiveron por detrás hasta o día de onte, maquinando todo, preparando todo, dando 100% e esgotando as súas forzas para que todo iso salira ben. Saleu maravilloso, foi un momento moi bonito, moi creativo, moi emocionante, donde puidemos soltar o que tiñamos dentro, donde puidemos chorar, donde puidemos abrazarnos, bailar e disfrutar. E nada, podedes seguir en redes sociales, Intransixente, e aí xa, bueno, colectivo Intransixente, aí xa vos aparece e xa, polo menos, darlle un poquinho máis de voz a este proxecto que se está creando dende Santiago de Compostela, e que moitísimas grazas por todo, grazas por estar sempre aí, e que grazas a vos e grazas a toda a xentiña que estades, podemos darlle voz a todo isto. Grazas e que teñades bo día.